Presentación esta mañá do novo xerente da área sanitaria de Ourense, Verín e o barco de Valdeorras, Santiago Camba, un acto que contou coa presenza do conselleiro de Sanidade, Antonio Gómez Camaño. Al final, nuestro fin último es atender a una ciudadanía con unas características muy distintas, posiblemente a otras poblaciones o otras provincias de Galicia, donde tenemos una dispersión importante, donde tenemos un envejecimiento grande de población, donde tenemos un problema sociosanitario grande. Na presentación abogouse por unha sanidade pública baseada na interacción real entre a atención primaria e a atención hospitalaria, a desburocratización do traballo dos médicos e o diálogo como mellor ferramenta. No acto tamén estivo o anterior xerente, Félix Rubial, cuxa etapa estivo marcada pola pandemia e que agradeceu o compromiso de todo o equipo. 5 anos de traballo na procura de proporcionarvos as mellores condicións posibles para que poidesedes exercer o voso imprescindible labor coa nosa poboación. 5 anos nos que me mimeticei e fixen miña esta cidade e esta provincia tamén, que tanto me deu e a que levarei dentro sempre. Síntome feliz e agradecido por poderche facer entrega, Santi, deste relevo á fronte da sanidade pública ourensá.